with me para ir ao hackathon do EPE de Lab. Ola, eu son Ana e veño de Viana de Bolo, do IES Carlos Casares. Saímos do instituto ás 8 da mañá e ao chegar recibíronnos os membros de EPE de Lab os diferentes centros. Logo fixemos grupos para facer outras actividades, despois tivemos unha merenda e agora estamos facendo uns vídeos para outra actividade. Ola, son Carlos, do IES Pintor Colmeiro e o meu bus saiu ás 10 menos 20 e chegamos aquí á Bandeira. Estivemos un rato esperando a que chegaran todos os institutos, despois entramos e recibíronos un discurso da directora do meu centro e a alcaldesa. Despois fixeron uns grupos nos que fixeronnos algunhas preguntas para coñecernos mellor, despois fixeron uns subgrupos e agora estamos aquí facendo vídeos. Ola, son Julia do IES de Brío. O bus arrancou ás 9:30 pasadas e cando chegamos vimos ao auditorio e a alcaldesa e outras persoas máis estiveron falando. Despois fixemos grupos para facer unhas actividades. Despois merendamos e agora seguimos facendo actividades co móvil gravando. Ola, eu son Daniela, veño de Boiro, do IES Praga Barraño. Saímos ás 9 da mañá do instituto e cando chegamos fomos ao auditorio e a alcaldesa e a directora e a conselleira nos deron unha pequena charla a todos. Despois fixemos grupos e fixemos unhas actividades moi chulas. Despois fomos a merendar e agora estamos facendo vídeos de outro traballo.